Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos na Radio Galega e hoxe de novo non estamos en La Gulet. Non está, vale. Estaba agardando a ver se o facían ou non o facían, pero bueno, estaba R. Capelán aínda se uniron. Non, un aplauso e un saúdo para os amigos de La Gulet que están sufrindo o confinamento como a nos. Nos estamos todos na casa nestes intres, aínda que sexa un aplauso de palmas xordas, non pasa nada. Nos aplaudimos aos amigos de La Guleta, agardamos estar ali dentro de pouco tempo. Estamos véndonos xa tamén no videopodcast que podedes consultar no YouTube e no Facebook do programa. Como non, seguimos neste Como que non Corentena Edition que comezamos a pasada semana. E concretamente xa o programa 30 desta terceira temporada desta Season 3, segundo programa da Corentena Edition e programa 113 da serie xeral, vale? Por se alguén hai de ciencias que lle gustan os números, pois eu dou os datos. E imos presentar a todo o equipo completo do programa, equipo Comansi, que xa está preparado neste gabinete de crise. Directamente desde, non sabemos se dende Cuntis ou o mellor pola luz solar, porque isto é rigoroso, directo, o mellor estás confinado onde onde pode ser? Cuba pode ser, non? O virus cambiou o clima mundial. Entón agora temos aquí un microclima como en Alaska. Temos 37 horas de sol. Sí. E despois xa unha noite longa. Correcto. Ben, sí. Despois de tantas, xa despois volvemos. Entón agora que son a 12 e pico, pero fai sol ainda. Moi ben, un aplauso para Fernando Requerre, aí está. Dende Arteixo, directamente dende a súa casa, esta semana, como prometimos, se a tecnoloxía non lo permitía, vendo perfectamente con esa beleza innata que ten Pepe Capelán. Como andamos, Pepe? Sí, xa se ve. Mirade que obra de arte. Pero mirade o que é o coronavirus, que en Cuntis fai un sol de carallo, en Arteixo é de noite. É de noite, como está, é que está todo moi tolo. Sí, isto non sabemos a onde imos parar. Non sabemos. E nada, ben, encerrado na casa, e ben, de momento, acabei de limpar a semana pasada. Sí, E agora xa, pois, máis normal. Notámoslo, montaches toda a casa, mesmo parede por parede, polo ruido que tiñas na casa, Pepe, tamén cho digo. Pero xa está, que digo que montaches a casa parede por parede. É como os edificios estes, os institutos que fixeron xa nos 90, que ían machembraos, sabes? Que eran edificacións que xa estaban coas paredes postas e solamente tiñan que facer como un lego a lo loco. Bueno, pois aí está Pepe Capelán e tamén temos, como non, dende a súa casa de Vigo, o home dos controis técnicos, que agora controla, pero coa súa mirada expectante, Alejandro Martínez Pini. Que tal? Boas noites para todos. Boas noites. Como andas, Pini? Todo ben, non? Todo ben, aquí sí que fai sol. Sí, tamén, bueno. Por lo menos na miña rúa, cuidado. Bueno, pode ser. A min, por exemplo, dende a miña casa, donde fago o programa, o que pola banda de Laíño é unha noite terrible, teño que poñer un foco, pero en cambio, por o que a banda del Estrobe éntrame como unha claridade que non o explico. Porque tes dous ambientes no salón. Claro, é unha salón. Correcto. Así, como xente moderna, sodes así. Sí, somos así, xa sabes. A xente que os ricos somos así. Temos tamén dende a súa casa o home da produción do Como que non, que tamén se atopa nestes intres connosco con esa maravillosa gorra de Joel Alcón, outro modelo neste momento, pero igualmente elegante e distinguido, o gran David Augusto. Que tal, David Augusto?
Hola, moi boas, aquí de vacacións. Oye, como se nos escoita con respecto á semana pasada, como estamos mellorando as comunicacións, É que estou de vacación na cociña, deixei o salón e creo que é mellor polo rever todo. Sí, non tes, claro, tes un rever automático aí coa cociña. Moi ben. Justo. David, ti, se non che digo nada, mira se os convidados precisan algo, auga ou o que sexa para levarlles, vale? Teñen aí, logo xa falamos con Pedro Brandariz e con Beatriz Serén, que van estar hoxe connosco, pero antes, dende a semana pasada, decidimos ver como está seguindo esta cuarentena o noso amigo Fran Rodríguez, que xa está ao outro lado do fío telefónico. Fran, moi boas noites. Hola, boas noites. Un aplauso para Fran Rodríguez, sí, señor. Ahí Bravo. está. Que nos, es, Grande, Fran. Un segundiño, Carlos. sí. Que tai? Que estás facendo? Que fas? Nada. Por? No, como diga aí, quieta, que estás, que che pasa? Como levas a cuarentena? Moi ben, aquí, solo, na casa, tranquilo. Bueno, pois con saúde mental relativa, Sí. pero aguantando que o que toca e isto non é cousa de broma, No, porque aparte vai pa longo a cousa. Por certo, a semana pasada dixéchesnos que estabas facendo reformas Sí. por culpa dos antigos inquilinos, que estabas Sí. arranxando sobre todo o que ven sendo as esquinas, non? Que As estaban esquinas. as esquinas das paredes que estaban E tocadas. as humidades. Como levas? Hai progresos na reforma? Bueno, a ver, non quero asustar a ninguén, non? No, adiante. Pero a semana pasada falamos dun parapsicólogo moi importante, de Germán de Argumosa. Sí. Correcto. Gran éxito, tío. Bueno, non sei se que estou suxestionado pero atopei na miña casa unha humidade coa cara de Don Leandro de Borbón. Bueno, ¿qué me estás Ostras. contando? ¿Pero qué me estás contando? Pero todo, todo. Pero- O bigote, o xesto, Ostras. bueno, todo, absolutamente todo. Habería posibilidade de ter fotografía para ilustrar este acontecemento parapsicolóxico. Bueno, eu podo facer unha fotografía Sí. e a semana que ven, pois, a podemos analizar, se queredes. Sí, pareceme ben. Non tiveches máis psicofonías, non estiveches revisando máis psicofonías de Germán de Argumosa ou mesmo? Estiven. E ademais cousas pois moi que veñen ao caso, non? Sí, Porque atopei outro clásico bueno. que moi escalofriante, Sí. e que di algo así como no hai nadie. Perdón? Repito, Espera, non. Espera, porque temos que facer un silencio e poñer o Sí. rever, porque colléchesnos, claro, o equipo técnico todo que temos de Silicon Valley, Sí. porque agora temos o equipo ese do que fala Capelán en todos os programas é o que nos Sí. leva á parte técnica dende Silicon Valley. Entón, claro, pois non mira, estaban... se vas a poñer o rever, Sí, xa sí. fago dúas, Ah, pois fai dúas, por favor, sí, que estamos moi que son interesados. estas coas que he estado un pouquillo obsesionado esta semana. Moi ben, sí. Cando ti digas, pois... Vale, pois vou dicir xa, fago un silencio, facemos un Que silencio. pro es. Un silencio sepulcral, contas ata 3 e fas as Moi ben. dúas como psicofonías, pero metemoslle rever, vale? Para que Sí. notes, veña. Vale, estás preparado, non, Fran? Veña, Sí. xa, dalle. No hay nadie. ¿Y yo qué hago aquí? Impresionante. Vamos. Sí, impresionante. Que son Gracias, Fran. dúas psicofonías moi clásicas, pero que a verdade é que eu penso que Germán de Argumosa adiantouse o seu tempo, bueno, sobre todo as fantasmas que se comunicaran de outro mundo. Algo intuían do coronavirus. É posible. O sea que Germán de Argumosa tamén é responsable de estas dúas psicofonías clásicas que nos acabas de El avisou. interpretar. Sí. Avisou. E nós, como somos, pois rimos. Moi ben. Germán.
Claro, bueno, xa leva moito tempo. Hai que Que dicirlle home a audiencia que Fran leva moito tempo só tamén. Quere dicir que leva o confinamento en soidade e que isto, bueno, pois pasa factura. Encántanos moitísimo ao equipo, por certo, os Instagram que levas coas fotos da Ra Gustavo, que somos moi partidarios que iso, ademais, di moito da túa estabilidade mental nestes intres, non? Eu penso que sí, que como documento son pois casi un diario, non? Sí, diario bonito, fermoso, que reflexa pois un pouquiño como vou evolucionando dentro da saúde mental. Vale, moi ben. O sea, sen psicofármacos polo de agora nin nada, non? Nada. Estou con Stallone, Denzel Washington, que adiantei tamén algo a semana pasada. Sí. Aí estou metido no mundo de Rambo un pouco, moi bonita referencia de Lincoln Hawk, Joel Halcón. Sí, claro, home, Stallone aí a tope. E aprendendo moito de Rambo nestes tempos. Bueno, sempre, ves, un non sabe de quen pode aprender. O que é a vida, esta semana, a ver, gustaríame apuntar así casi un haiku. Sí? Pero extraído das películas de Rambo, non? Un haiku, pero vas compartilo connosco? Sí, claro. Por favor, adiante. Claro. Sí. O haiku desta semana fala do prescindibles que somos, non? Ajá, sí. E cando John Rambo, acompañado da súa compañeira vietnamita, mentres van navegando un río, el saca a colación o término prescindible e ela pregunta: ¿prescindible? ¿Qué es prescindible? John responde: prescindible es cuando vas a una fiesta, nadie te invita y a nadie le importa. Qué bonito. Eso es ser prescindible. Qué bonito. Qué momentos. Canta verdade. Lección de vida, sí, señor. Que cuantos concreto de arte nestes intres, no como que non a estas horas da noite moita xente non entendendo nada, que tampouco é moito, pero hai que escoitalo de novo para facer unha introspección e reflexionar, porque xa somos un programa no que tamén nos debemos á audiencia para que reflexione, que isto é moi importante. Bueno, a semana que ven, por favor, se pode sacar a foto desa unidade coa cara de Leandro de Borbón, que esa cara de Belmez que tes na casa. En que estancia concreta do piso, Pois mira, estás xusto nunha esquina que hai un cuartiño no que está a lavadora. Vaya, moi ben. Bueno, pois e aí pois apareceu don Leandro. Moi ben, pois se pode sacar unha fotiño ou algo así, pois nós estaremos encantados. Fran, a semana que ven continuamos facendo unha aproximación a esta cuarentena que estás vivindo nestes intres, mentres cada vez que pinchamos esta cámara, por exemplo, a xente que está vendo o vídeo podcast, parecemos mesmamente a entrada de Brady Bunch, que isto poderíamos falar como internet nas últimas semanas con isto das multiconferencias estáse convertindo sen querelo nunha homenaxe a The Brady Bunch. Eu creo que... Sí, é verdade, totalmente certo. De feito, a xente non se mira moito, non aproveita a coyuntura, pero está ben. Que saibas, por exemplo, como o meu pai, non sei se vos pasou, o meu pai descubriu a videochamada o outro día, cando leva a videoconferencia existindo dende aí de 10 anos, pero outro día dixo, pois vou chamar a... Estive falando co Rasca, que, bueno, un cuñado que ten. Dixen, por videoconferencia. Digo, pois tamén isto do confinamento se serviu para que vos desedes conta de que existen estas tecnoloxías que se poden usar igualmente, Eu falei coa miña nai por primeira vez en videoconferencia esta semana. E que tal a experiencia? Espectacular. Sí, non? O sea, meu pai non era capaz de levantar o móvil máis aló do nariz. Pero a miña nai, vamos,
Wismichu era. Wismichu, vale. Wismichu. Que che perdimos un momento. Sí. Era Wismichu. Bueno, pois, Sí. Fran, falamos contigo a vindeira semana que temos Que moita lle plancha, aperta. vale? E nós estamos encantadísimos de que esteas connosco esta semana. Grazas, Fran. Unha aperta Cuidademos forte. moito, Veña, seguimos vendo como levas a Moito ánimo, cuarentena. vale, Fran. Veña. Aperta. Veña, grazas, Aí. Fran. Aí está Fran Rodríguez escoitándonos dentro da súa casa estamos facéndolle o Carlos, seguimento. colgou xa. Sí, colgou xa. Sí. Como está, Está moi ben. Con está... cariño, Non, eu vexo Pero era así de pequeno, xa, Xa vos digo eu. Que coñecía. Vale. Claro, Pini lembra que foi Cando compañeiro. estábamos na SB, Sí. éramos así. Vale. Bueno, era él, eu era peor. Sí, xa, bueno. Contigo quería falar porque hoxe é 30 de marzo e o 30 de marzo concretamente, pero de 1880, en Madrid inaugúrase, que isto non o sabe moita xente, a Estación de las Delicias. Xa Que está. fixo as delicias de grandes e pequenos. Sí, bueno, tampouco Tres. te pases, Pepe, porque a mellor estás pisando a sección de Alejandro Martínez Pini. igual. Pini, Igual, está. Pini, non sei se queres engadir algo máis a esta efeméride que temos Sí, nestes pero intres. eu supoño que iso sería a raíz do Monopoly, claro. Primeiro foi o Monopoly. E despois a estación de a sección de Pini, amigos. Pois nada, quero dicir que isto segue sendo así. A xente di mudou o espírito do programa, en absoluto, non, o sea, continuamos igual ou peor, pero facémolo con moitísima alegría. Moita xente está pensando na súa casa. E que seguro que non son quen de facer un programa dende a súa casa. Como que non? ¡Ahí está! Amigos, amigas, a Casa do Presentador en Radio Galega presentan un programa que xa vai pola nova. Como que non? Esta noite os Special Guest Star son Pedro Brandariz, Beatriz Serén e a música dos Plan Siberia. Comeza Como que non, dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos, benvidos ao Como que non. Estamos unha semana máis na Radio Galega, xa son as 12 moitos minutos pasaron xa dende as 12 da noite. É que me dá preguiza ver o reloxo, por eso non digo a hora exacta, se non a diría. Pero o que sí podemos dicir, por certo, quero facer antes de empezar o programa e de presentar a Pedro e a Bea Serén, que están hoxe connosco, que van xogar o baile balo alguén, quero facer nunca o facemos, pero que ás veces non se dan novas deste calibre. Sabedes todos, os que estamos non como que non, e toda a xente que nos escoita, que hai poucos días, creo que 4 ou 5 días, Dani Rovira anunciou que tiña cancro, vale? Como nós somos xente de facer o tonto, das risas, jajá, jiji, a verdade é que nos parece moi ben e moi valente que el, como personaxe público que é, con tantos seguidores de xente, con tanta xente que o segue, que o admira, teña non sei se valentía ou as ganas de dicir que está pasando por este trance, por se pode axudar a algunha persoa que tamén está sufrindo o mesmo. Pois eu creo que este programa, que é un anaquiño moi humilde de todo o panorama do humor, pero polo que pasa moitísima xente que se dedica a estes menesteres, pois eu creo que podemos dedicar este Como que non a Dani Rovira e mandarlle dende aquí, aínda que sexa o equipo, un aplauso forte, moita forza e unha pronta recuperación. Isto vai para Dani Rovira e para todos aqueles que estean pasando malos momentos, que para iso estamos nos aquí tamén, para divertirnos. E imos comezar, amigos, antes de nada, imos comezar presentando a un home que esta tempada aínda non estivera connosco no Como que non, pero que hoxe dende a casa quixo formar parte deste Corentena Edition e dixenlle, mira Pedro, se che apetece. Pois antes de que empecemos con todo o lío co baile balo alguén, se queres deixarnos algunha desas reflexións que estás facendo últimamente nas redes sociais ou calquera outra cousa, sabes que esta é a túa casa. Por iso, imos recibir, en canto desmuteo o micro, porque dixemos, Pedro, agora xa podes desmutealo. Xa o temos preparado e imos dar unha forte benvida e un aplauso grande ao gran Pedro Brandariz.
Bravo, bravo. Que tal? Como estades? Confinados e confinadas? Pois aquí andamos, Pedro, aquí andamos. Eu estou casi estou confitado xa. Porque xa comín todo o que hai na despensa, xa estou confitado, xa son azúcar puro. Oe, por certo, contanos iso do que falamos, se queres, facemos un anaquiño, contanos algo e despois falamos de todos os proxectos que aínda confinados estás levando cara adiante, bueno, algúns que tiveron que ter un parón como todos os demais, pero moitos que sí que se están a realizar nestes días. Falamos diso dentro dun anaquiño, agora escoitamos un pouco a Pedro Brandariz, no, como que non? Aplauso, por favor, para que se pues un nada, aplauso estou fora, aquí. claro. Gracias. Bravo. Pois nada, a verdade é que estou aquí de milagro. Estou aquí de milagro e atendéndovos porque eu levo un estrés de vida desde que estou confinado que eu, a verdade é que non dou feito. Non sei vos como levades isto, pero eu teño unha axenda e que non me dan as horas. A min non me dan as horas. Eu non estou superado polo do coronavirus, pero non polo medo a coller o bicho, non. É polo estrés, é que non dou feito. Ás 8 hai que salir a aplaudir o persoal sanitario. Que eu vivo nunha aldea, entón o meu centro de saúde está a uns 5 kilómetros. Eu antes salín e aplaudín moi forte, pero non sei se escoitarían. Pero bueno, ás 8 tens que salir a aplaudir. Ás 9 tens que conectarte a internet porque hai un concerto en streaming dun grupo que che mola moito no seu perfil de Instagram. Ás 11 hai unha sesión de monólogos. Despois está o do móvil, que non paran de chegarche cousas. Eu non sei a vos, pero a min están todo o tempo chegándome memes, chegándome chistes, chegándome vídeos de xente alarmada, imos morrer, vídeos de xente dando consellos, porque agora todo o mundo dá consellos. Todo iso chega ao móvil e hai que borralo. Eu paso medio día recibindo trapallada do coronavirus e medio día borrando. Eu non dou feito. E despois, claro, estás confinado e dinche, hai que aproveitar o tempo, hai que aproveitar o tempo, e senón, sínteste mal, se non faz nada na casa, sínteste mal. A min dime, tens que aproveitar o tempo e fazer cousas que antes non facías, tens que fomentar o teu crecemento persoal, fai cousas, acaba cousas que tiñas empezadas. Eu así fixen, acabei mogollón de cousas que tiña empezadas. Tiña un bote de campurrianas do ano 89, papeino inteiro. Tiña un bote de nocilla que estaba reseco xa, metino no microondas e ala, rebañei todo. E que vamos, non me queda na despensa, xa non me queda nada, non me queda nadiña de nada. E despois, eu que sei, tiño 3 propósitos. E dixen, a ver, pois vou facer deporte. Vou aprender a tocar un instrumento, por exemplo, e vou facer limpeza xeral na casa. E bueno, claro, outro día saliu Pedro Sánchez a decir que daba 15 días máis, e claro, a min, se me encargan algo e me dan 15 días máis, mala cousa. Mala cousa, porque valo deixando, e a ver, deporte nada. Deporte, bueno, se me computan os cambios de postura no sofá, sí, daquela xe o deporte. Despois, aprender a tocar instrumento, as palmas, de salir a aplaudir, oye, xa vou tendo unha técnica que vamos, pa un tablao flamenco. E a outra calera, e o da limpeza, bueno, nada, con dicirvos que hoxe rematei a roupa limpa, pero claro, como non saio da casa, pois que máis dá? Dando con este xa está. Tamén é certo. E logo, a ver, que temos que estar todos aquí, hai que frenar a curva. O malo que a miña curva non a dou frenado, Sí, a miña curva cada vez... Mira de que curva. Xa. Bueno, home. Isto non sei como vai acabar. A verdade, Pedro, digoche unha cousa, que van contra nós. Isto vai todo que non se pode. Eu tamén estou un pouco, xa non sei que facer, Estou outro día escoitábate nun deses cortos que faz nas redes e tal, estou contigo de xa está, parade un pouco. Xa que está ben, que eu entendo que a xente ten que, sabes, ten que facer cousiñas e tal, e abúrrese, pero por favor xa, un pouco de calma, porque a min non me dan as
horas tampouco para facer o meu como para andar vendo todo o que teño que fer entre Netflix, que se Disney, que se a galega, que hai que vela tamén, claro, porque por exemplo está Beatriz Serén, que está escoitándonos está indo a luar todos os venres ali. Bueno, Pedro tamén, case todos os venres. Que tal, Bea, estás aí, non? Escoitámoste xa? Estou moi boa. Como estamos? Un aplauso para Bea Serén, que está aquí connosco. Que curioso. Estamos tamén, aproveitando o tempo, pois limpar xa limpei os primeiros días, eso agora xa está moi visto, así que dedícome a facer o que comentaba Pedro que non lle gustaba, pois acabar cousas. Acabo libros que tiña pendentes, collín a guitarriña de novo, estuve estudando inglés, que o tiña aí aparcado. Estiveches estudando inglés, que bárbaro. Aproveitando para facer cousas. Que bárbaro. Pois mira, imos xogar con vosco, Pedro, Bea Serén ten unha zona neste programa de un pouco trampulleira xogando o baile valo alguén. Entón decidimos Faladurías. Decidimos que xogue connosco e ti vas xogar tamén o baile valo alguén e dixemos, pois se vai xogar Bea que o faga dende casa a ver como fai trampas así. Porque claro, moitísimo máis complicado. Non fago trampas hoxe. Non, hoxe podes facer trampas, xa veremos como faz. Sí, adiante, Fernando Requerre. Xa avisou en Instagram, o xoves, mira se ten planificado que o xoves xa avisou que iba a facer trampas hoxe a noite. Impresionante. Fernando Requerre, quítame minipuntos, eso non pode ser. Bueno, home, claro. O que non sei se sabedes é que temos concursantes telefónicos por primeira vez no como que non. Bueno. Sí, isto pero vamos, un desfase de tecnoloxía que flipamos, que creo que nos están a escoitar nestes intres. Hola, moi boas, Aida. Hola, como estamos? E Diego, creo que tamén está por aí. Diego, hola. Boas noites, boas tardes, boas noites. Bueno, é que estamos tanto tempo na casa, levamos tanto tempo na casa que xa non. Espera, a ver se agora vos escoitamos. Hola. Sí, hola. Hola, boas noites. Agora sí, é que se non vos escoitaban os nosos compañeros. Vou repetilo outra vez para que quede todo bonito. Aida, boas noites. Boas noites. Boas noites. E Diego, que tamén está na casa, boas noites. Hola, boas noites. Boas noites. Bueno, estades preparados e de xogar o baile valo alguén, pero non podemos comezar un baile valo alguén sen antes poñer a sintonía. Pini, ponme a sintonía do baile valo alguén, anda. O baile valo alguén que imos xogar hoxe con Diego e con Aida. Eles van formar parella con Pedro Brandariz e Bea Serén, que hoxe están connosco no como que non. Non sei como facer isto, porque claro, habitualmente cando facemos un programa na Gulet, o que escolle o que está máis preto da mesa. Pero agora mesmo non sei. A ver, quen está máis preto dunha mesa dos dous? Pedro, sí, pero... ti estás moi preto. Sí, pero non falaba de vos, falaba dos outros concursantes que vos non escolledes. Quen está máis preto da mesa, Aida ou Diego? Non sei, eu creo que estou máis preto. Si estás máis preto. Estou en Vigo, en Colla. Estás en... Bueno, pois, é iso que ten que ver para que esteas máis preto dunha mesa, pero bueno, que estamos... Pero Diego vai escoller entón compañeiro ou compañeira. Diego, con quen queres xogar hoxe? Podes xogar con Pedro Brandariz ou con Bea Serén. Con quen queres xogar? Con Pedro. Con Pedro Brandariz. Pedro, xa tes compañeiro. Diego e Pedro. Mellor. E Aida, vas ter que xogar con Bea Serén, que, home, non está mal porque tes moitas máis opcións que calquera outro, porque Bea sempre pode ter un as debaixo da manga. Que che parece, Aida? Perfecto, moi ben. Se tedes os altavoz, alguén ten un altavoz, por favor, que o descommute, porque se non escoitamos moitísimo peor. Pero imos comezar coa primeira proba, que é o de que me soa. Iso sí, Aida, como Diego foi quen de escoller a súa parella, ti vas poder escoller o sobre que prefires. Se temos os típicos, os clásicos sobres do baile valo alguén, que son o vermello e o prata. Cal prefires, Aida? O vermello. O vermello vai para Aida e para Bea, e o prata vai para Diego e para Pedro. Imos comezar con Aida e con Bea. Lembrade que... Perdón, porque me está escribindo Capelán, non fagas trampas. Moi ben, claro. Imos empezar con Aida e con Bea. Lembra que Aida tes 2, 4 e 6 puntos para apostar. Unha vez que apostemos unha puntuación, queda eliminada da partida. E igualmente tamén Diego, por suposto.
hai dous comodíns, o comodín de RQR e o comodín de capelán. Lembrade que solamente podedes usar o comodín cada un dos concursantes unha vez durante o transcurso do concurso e unha vez que utilicedes o comodín, os puntos que levedes apostados nesa proba, se acerta o comodín, serían a metade do apostado. Por lo tanto, ás veces se apostas 2 puntos... No, mira, xa Pedro está volvéndose tolo. Non te preocupes, Pedro, que agora imos. Ti tranquilo. Imos comezar con... Pedro, isto a xente na casa entende, ti tranquilo. Sí, sí, sí. Moi ben, moi ben. Imos O sea, comezar... son moitas edicións do baile valo alguén. Claro, O sea, claro. bueno. Ti non te preocupes. Imos comezar con Bea Serén, que acabamos de abrir o sobre e vouche poñer a través das tecnoloxías maravillosas que son o WhatsApp, cale o teu personaxe misterioso. Que bonito, acabo de mandarche. Xa sabes que non digas nada, Non digas nada. Vale, non digas nada. Aida, cantos puntos queres apostar nesta proba? 2, 4 ou 6 puntos? 4. 4 puntos, a lo loco, moi ben, 4 puntos. Cuidado, 4 puntos. Moi ben. Bea. Hai fuerte, Aida, Sí, sí, empezou a tope. Bea, tes, xa sabes, non? Quen Vale, unha cousa, unha vez que me mandes isto, é que estaba lendo a capelán. Non. Unha palabra, non? Sí, tes que dicir unha palabra, lembra que solamente pode ser unha palabra como pista e a partir Non, como sempre non, se facer trampas. Sí, bueno, como sempre, sí, bueno, como sempre. Sí, non digas como Cristina Maró que o personaxe era Son Goku e dixémoslle unha palabra, dixo bola de dragón. Digo, xa, pois estivo ben, como palabra está ben. Sí, adiante, perdón, Fernando. No, que ela preguntou se podía decir dúas. Sí, sí, he dixo 3. Ela preguntou, pode decir dúas? Sí, bola de dragón. No, Vale, o peor dese día que tiven que refacer o concurso en directo, que isto, por favor, non me fagades, que tampouco xa estou moi limitado. Vámonos ás loiras, isto non pode ser. Bueno, imos ver, tes unha palabra, Aida, atenta a pista de Bea Serén. Que? Vale. Envíame? Sí. Son xa non che enviei. Ai, non. Ai, creo que non, claro. Vale, no, envíoche. Envíoche agora. Envíoche agora. Aquí está. Aí está. Vamos alá. Aí está. Estamos xa. Moi ben. Agora sí que xa o tes, non? Aquí no Milladoiro. A ver, Bea Serén, aí telo. Aí. Claro, é que teño tantas pestanas aquí. Agora sí. Moi ben. Vale. Pois dalle unha pista, Bea. Superhéroe. Moi ben, superhéroe. E o tempo para comezar, Aida, comeza en 3, 2, 1, tempo. É de Marvel. É de Marvel. Sí, creo que sí. Sí, creo que sí. No. Vale. No, di nomes. Home ou muller? Home. Un home. Sí, sí ou non? Sí. Vale. Xa empezamos. Veña, que se acaba o tempo, quedan 10 segundos. Di. Superman, Batman. Continúa. Hulk. Tempo. Non pasa nada. Tes 4 puntos apostados. Queres recorrer a un comodín? Lembra que se acerta o comodín, levarías a metade, 2. E se non perderías os 4. Partes con 10. Que faz, Aida? Ou deixas... Partes con 10. Quedarías con 6 puntos se quedamos así a pachas. Di que sí, comodín. Vale, pois comodín. Comodín, por que non estás vendo as caras dos comodín? Porque senón non. Vale, as pistas que temos para que a xente o saiba é que é de Marvel, é un home, non é Superman nin Batman, que son de DC. Por outra parte, cal dos dous comodíns queres coller, Aida, RQR ou Capelán? RQR. Vaya polas ánimas. Vaya. Confío en ti. Sí, confía. Va a ver, vamos a facer unha recopilación. É de Marvel? Sí, é de Marvel, sí. E non é Batman. Non é Batman, que é de DC. Sí. Hulk tampouco é, que xa o dixo. Claro, non é Superman tampouco. Non, Hulk non é tampouco. Superman tampouco. Eu vou dicir
como é Carlos o que fai, de primeiras diría Aquaman o mellor, que está moi Pero en Aquaman boga é de- últimamente. non Pero é de Aquaman é Marvel. de DC, Pero non digas claro, nada, por eso, Pepe Capelán. por eso. Sí. Pero entón vou Por dicir, axudar. mira, está intentando axudar David Augusto. David que Augusto. Está trampeando como sempre dende produción. Aparte, ese non pode ser porque xa saiu. E nunca Pero repetiríamos. vou dicir o heredeiro do noso Galloso, que é este señor en Galicia, Galloso, o Thor galego, vou dicir Thor. Pois a resposta correcta é Iron Man. Pero se... Ai... Non pasa nada, remontamos agora, eles van perder, ti tranquila. Non pasa nada, Aida. 6 puntiños, non pasa nada, tranquila. Imos co turno de a quenda de Diego. Diego, canto queres apostar? Fernando, 2, 4 ou 6 puntos? Visto éxito, 2 puntos. 2 puntos, mira ti que listo Mira ti que listo tes medo. Ten Pedro Brandariz nestes intres no seu WhatsApp o que lle tocou, por certo, para que non haxa dúbidas, aquí tedes na cámara, era Iron Man, efectivamente, identidade misteriosa, e agora imos coa de Pedro Brandariz. Pedro, chegouche, non? Telo claro. Sí. Moi ben. Pois, Diego, con 2 puntos que estás a apostar, imos ver cal é a pista de Pedro Brandariz. Pedro, cal é a pista? Noticia. Noticia, vale? Noticia. E o tempo para preguntar, Diego, comeza xa. Un presentador de televisión Sí. que sale en Antena 3, No. na Televisión de Galicia. No. Non sei, na tele española. Sí. Na tele española como concepto, Claro, en televisión española, decía. No. Non, en Telecinco. No. En 4. É unha mágoa, non? Porque tempo, acaba de rematar o tempo. Mira que... O sea, a ver, como televisións, non? Como televisións, creo que nomeaches case todas. Antes de dicir nada, levas 2 puntos, por lo tanto, se perdes, quedas con 8, queres recorrer o comodín ou gardas para máis adiante? Gardo para adiante que non axudei moito. Non axudaches moito. Dicía Pedro que foi por todas, menos pola única na que sae este tío, que é o que tiña que... Quen era, por favor, Pedro? Podes dicirlo a Diego? Ferreras. Era Ferreras. Ai, mira, non dixeches a sexta, Dixeches todas as cales, é increíble. 8-6 polo de agora, non pasa absolutamente nada porque queda moito xogo por diante e imos ver que tal se nos dá a segunda proba. O naniano. O naniano, que xa sabedes que é unha proba na que Bea Serén e Pedro Brandariz van nanialear, é unha canción moi coñecida, e o que tedes que facer, neste caso Aida e Diego, é tentar adiviñala. Aida, tócache a ti, quédanche 2 puntos e 6. Cantos puntos queres apostar neste naniano? 2. 2 puntos, moi valente nestes intres, 2 puntos. Veña, ánimo. A canción é esta. A ver se xa poño, Unha experta nisto. Sí, xa verás. Ni te chipate ta chucuchuachu cha. Vale, moi ben. Esta, vale? Esta sábela, non? Está perfecta, mira, acaba de chegar ya. Chegou. Chego yo WhatsApp. Chego yo WhatsApp nestes intres. Como son os de sonido, que están a todo, O Pini mete aí o efecto, pero... Podes coitala un segundiño? Sí. Non sei cal é, digo moi en serio. Como que... Perdón, non sabes esta? Non sei cal é. Pero se este é moi mítica. Pero que a busque no móvil, que a busque... Busca no móvil, escoítala, claro. Buscas escoitas, va, mentres Bea Serén vai escoitar, pois esta é moi mítica,
Aida, pero estás... vai, que ve, mira, non quere facer... Non quere facer trampas, que Claro, podía facelas bueno. tranquilamente porque non sería a primeira vez, pero non vai facelas. Aida, tes 2 puntos, esta é moi mítica. Eu creo que esta sabes segurísimo. Seguro. Segurísimo, sí, sí. Pero tiña que decir o nome. Bueno, se temos datos de que sabes a canción, damos a por boa, vale? Mellor. A ver que pasa con Bea Serén. Bea Serén está escoitando a canción. Claro, o mellor puxo a principio e o coñecido retrouso. Entón, isto é moi antirradiofónico, pero non vos preocupedes. Aproveita que Pepe está parado. Xa está, É que polo sí. título non me daba conta, claro que a coñezo, como non? Lle vai no gañar, vamos, agora mesmo. A ver, espera que mentre se Bea Serén vai interpretar o seu naniano, Pepe Capelán vai volver a entrar porque se quedouse conxelado, pero agora recuperámolo. Non te preocupes, recuperámolo enseguida. O que pasa é que é importante porque Pepe Capelán é o único comodín que lle queda a Aida, ainda que ten 2 puntos, non sei. Eu creo que podes tirar. Veña. Atenta que aí vai, vale? Aida, escoita o naniano de Bea Serén. Vai, Na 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 na. Sí, a ver. Sí, vai. Sí, home, sí. Vai o retrouso. Na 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 Pero ni tú ni nadie. Correctamente, sí señora. Ni tú ni nadie de Alaska. 8 puntos. Moi ben. Ves? Moi ben, Aida. Moi ben. Bueno, 8 puntos remontando aínda non, pero polo menos sí que está chegando ao empate. Diego, 4 e 6 puntos. Canto queres apostar nesta proba? Imos co Olin, co 6. O 6, sí señor, Olin. No, Diego, no. Pois nada, nestes intres estou comunicándolle a Pedro Brandariz cal é o seu naniano, que é unha canción moi coñecida. Coñécela non, Pedro? Sí, non, é coñecida. Bueno, Diego, 6 puntiños. Moita sorte. O naniano de Pedro Brandariz é este. Non, na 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 na. Don't Stop Me Now, de Queen. Sí, señor, Don't Stop Me Now, de Queen, correcto. Moi ben, sí, señor. Xa estamos protestando. 6, 8, 14 puntos, moi ben, 8-14, aínda non está todo dito, porque quedanlle 4 puntos a Diego e a Pedro, e nestes intres tamén quedanlle 6 puntos a Aida e a Bea. É dicir, que se vos acertades Aida e Bea e Diego e Pedro fallan, gañades, aínda hai posibilidades matemáticamente. Lembra Diego e Pedro, sobre todo Diego, que podedes recorrer aínda ao comodín de Pepe Capelán, porque acertando co comodín tamén gañades, vale? Porque levaríades a metade dos puntos. En canto recuperemos a Pepe, xa nos poñemos, pero imos comezar a escoitar o vermello de Que me soa. Aida, Bea, moita sorte, son 6 puntos. Veremos se sodes quen de adiviñar de que vai esta vaina. Non dura moito, pero eu creo que podedes escoitala durante uns segundiños para facer a orella. Estades preparadas? Aida? Sí. Veña, Bea, tamén, ti tamén, non? Pois este é o voso De que me soa. A ver. A ver,
Podedes falar entre vos as dúas e mesmo podemos volver a escoitala. E máis, como acaba de entrar Pepe Capelán, bueno, Perdón. Pepe Capelán, vos non tedes o comodín de Pepe, son eles, son Diego e Pedro, vale? Da igual. Imos escoitala de novo, ademais é que é moi mítica. O que pasa é que o mellor... É de televisión, claramente. Podo adiantar... Sí, de busos ou así. Podo adiantar que sí, que algo diso. Imos escoitala de novo e a ver se sodes quen de ir cadrando un pouco o conto. Veña. Ás veces ao final alguén facía así como movendo non tedes nin idea. No, estades pensando, bueno, imos ver que pasa. Imos parar aquí, imos escoitar o de que me soa prata e a quenda de Pedro e de Diego, e dependendo do que fagades vos, pois xa gañades ou non, vale? Diego, estás preparado? Estás escoitando, verdade? Sí, preparado. Tes idea, unha pregunta, a Pedro e a Diego, aos dous. Tedes algunha idea do que sou para elas ou non? Lo teño clarísimo. Ti telo clarísimo, Diego. Pedro non sabe, pero ti telo claro. Sí. Bueno, imos escoitar o que vos tocou a parella prata. Imos aló. Pedro ten cara de paisaxe nestes intres. É que cambiaste de xeración. Eu creo que esta era a miña xeración e a outra máis da de Pedro. Claro, que o mellor escollestes vos mal os sobres. El jovencito Frankenstein, no. El jovencito Frankenstein di Pedro Brandariz. Diego, Sí. ¿Cómo andas? Perdido. Moi perdido, non? Moi perdido. Lembrade os dous que podedes recorrer ao comodín de Pepe Capelán. Pero como depende de vos o que ocorra no concurso, imos ver se queredes contestar ou se queredes recorrer ao comodín. Dadevos conta que se recorredes o comodín, acertando Capelán, aínda que levades a metade de 2 puntos, que serían 2, gañades igualmente, porque a elas non lles dá. Vale, teñen 8 e apostaron 6, como moito levarían 14, vos quedaríades con 16. E se queredes unha axuda, é unha opción. Eu xa vos digo que non teño nin idea de ninguna das dúas. Non tens nin idea? No, bueno, pero... Pois... Pero que boas sintonías antes, Sí, bueno, antes tampouco tanto antes, Algúnha non é de tan antes. Bueno, A segunda eu vía merendando, o sea, que penso. Amiga. No Xabarín Club. No Xabarín Club. No, non despistas. Bueno. Que facemos, Diego? Recorremos o comodín. Recorremos o comodín de Pepe Capelán. Un aplauso para Pepe, porque pode ser a primeira vez que erre. Pepe Capelán, que leva un récord impoluto. Pepe. Pero é que non, como estou non escoitei ben. Bueno, pois espera que escoitamos outra vez. Espera que escoitamos, non te preocupes. Mira, esta.
E máis, dígovos unha cousa, estamos escoitando a versión instrumental, porque realmente esta era que votaban ao final, porque realmente o tema ten letra, vale? O tema ten letra, queredes escoitala coa letra original? Coa letra, sí, claro. Coa letra original, sí, non, imos... Estás poñendo moi fácil, No, bueno, mira, teñen unha cara de sabelo terrible, vamos. Entón, imos poñerlles a música, pero coa letra en inglés, vale? Que Chama a Katia, a ver se a sabe. A quen? A Katia, a rusa, a rapaza rusa que é la que veu. Sí, non, sabía todo. Ela creo que non sabía nada, non? Creo que non sabía. Bueno, vimos escoitar o que ven sendo a parte, ou sexa, a sintonía, pero con letra, vale? En inglés. Preparados? Pois dalle, mira. Veña. Wands and wings, floaty crowny things. Pois isto que hai. Non teño máis. Que soname a serie de dibuxos. Sí. É recente. Bueno, dicía Beatriz Serén, é máis recente que o que escoitamos antes. Bastante máis. Eso seguro. Pero é de que fai 10 anos, máis ou menos. Sí, é que estás pedindo moitos datos. Podo dicir... No, pero é que... Podo dicir algo? Espera un momento. Pini, Pepe. Pini, que fago? Podo dicirlle que sí ou que non? É que ti eso que impugna. Eu son o Chichi Baño Serrador. Sí, que fago? Podo contestarlle esa pregunta, sí ou non? Tampouco son moitos datos, pero bueno. Oye, estou recibindo amenazas por aquí. Vale. Non lle digas nada, porque senón despois... Bueno, non digo nada. Pero... Eu creo que sei. Ti crees... No, díllelo se queres. No, ti crees que sabes. Sí, bueno, pode ser, pero bueno, podes andar non moi errado. De todos os xeitos, tampouco é moito dato. É que vamos a ver, suéname uns dibujos ¿Sí? así moi parecidos a Supernenas. Parecidos, de forma e de tal, algo así. Sí, pero bueno, hai que atinar, Timmy Turner. As tres mellizas, a mellor. No, Los Padrinos Eran Mágicos, tres tamén. algo así. ¿Cómo? Los Padrinos Mágicos, eran uns así que eran como de Sí, científicos. utilizáchelo Shazam fijo. No, pero esto suena, suéname de ver. No, o rollo este, que era como uns dibujos dos mismos dibuxantes que as Supernenas, así como moi caricatura, algo de maxia, de ciencia, pode ser. Que tío, eu non sei o que... Dende lonxe. Eu non sei o que fixo, pero non tiña nin idea, pero finalmente adiviñou porque efectivamente son os Padrinos Máxicos, sí señor, claro que sí. Claro que sí. O mago do suspense. O mago do suspense. Nada por alá. Bueno, resposta correcta. Diego. Espectáculo. Diego, parabéns. Aida. Espera, queres que diga eu a nosa? Sí, por favor, podes dicir a nosa. Non tiña nin idea, pero pode ser... Sí. Por Espera. Adiante. Ollo ictus, Posapocalíptica. ¿Cómo? Posapocalíptica. ¿Cómo? Non. A vosa non era posapocalíptica, que va. Se a vosa é... Apocalíptica. Apocalíptica pode ser, é máis bella que a Tana. A vosa era a introducción clásica de Tom e Jerry. Exactamente. Ai. Me cachis na mar, bueno. Total que... Pero foron 16 puntos, non sabemos que trampas fixo Pepe Capelán, pero non temos a Piña aí para... Non sabemos, pero de todos os sitios acertaron. Diego, es o gañador do Vai Levalo Alguén de hoxe e solamente por iso vas levar este forte aplauso de todo o equipo, señor, bravo. Aida, como andas? Que tal? Tom e Jerry nada, non?
Sí, me sonaba, pero no sé. Pois hai que lanzarse, muller, hai que lanzarse. Aida, mira, de todos os xitos imos regalarche un lápiz deses que temos extra de Saunier Duval que chovamos, bueno, que sempre que colaboran connosco. No, si Saunier Duval. O servicio técnico oficial Saunier Duval Baillán, un par de lápices para ti, de lápiz para que leves para casa. Diego, levas un par de lápiz e ademais imos falar cos nosos amigos de Alicate Producións para que nos dean 2 entradas en canto comece a ver de novo movimento, en canto acabemos o confinamento, para que nos dean un par de entradas no lugar de Galicia que máis che apeteza, vale? Para que disfrutes dun dos seus espectáculos. Parecéche ben? Moi ben, moitas grazas. Un forte aplauso para os dous, grazas a Aida e grazas a Diego, e un aplauso tamén para Pedro Brandariz e para Bea Serén. Bueno, ni tan mal, ni tan mal. Os padriños máxicos, pero nin por asomo, Non. En mi vida. Vea, por favor, que tes 15 anos, ti, ahora, para ver os padriños máxicos merendando. Pero non era do Xabarín Club, home, Televisión Española, claro que non. Pero Xabarín Club non era. No, bueno, creo que votaban por outra, por unha desas, por un Nickelodeon ou algunha destas ou en, no. De Nickelodeon si que era, de Nickelodeon si que foi. Imos me sonaba a min, pero a ver, dicía eu mentira cando é dos comprobade, se é dos mesmos dibuixantes que as supernenas. Parecida, son semellantes. Estará con Google e vicheslle la cara e dixetes. No, amiga, no, a min viñame imitarne a cabeza o nome do personaxe e despois plaf. Bueno, imos ver que tal plaf. O meu palacio mental, que jeta teñe. Bueno, estamos moi mal de tempo, pero se queredes imos escoitar a sección por... No, non é necesario. Sí, presta, porque vai facer por primeira vez a sección con can, que isto nunca o fixo. Bueno, porque non lle cadrou. Que se encrema, que mira como está o rapaz. Se encrema, porque vaste queimar, nesa latitude de Galicia onde estás. Son o tram de Cuntis. Sí, en Cuntis, jova, pois como estarán todos os de Cuntis? Pero unha cousa solamente que ocorre en Cuntis, que decir, hai sol todo o día en Cuntis, nada máis. Sí, e de noite. E de noite tamén. Ibas aquí a Moraña, a 2 kilómetros, e noite pechada. Noite pecha total. Hai como unha cortina. Entras a noite. Xa che dá un cubata ali, sona música. Sí. Vouche poñer así. Todo isto. Sí. Vale, pon. Vouche poñer a sintonía ou queres facer unha introducción? É que é medio introducción, porque teño un pouco de morriña. Sí. Ti dai a sintonía, eu vou a ir a un sitio do que voto moito de menos. Dalle, Carlos, por favor. Estou na gulete do noso cabaleiro. Sigo buscando, pensando, sigo avanzando. Aí estamos. Unha homenaxe a Gulete que tamén que nos trata moi ben sempre. Home, agora que che baixaron o volume no diso do cómico máis de Galicia. Vai facer as cousas ben. Sí. Espera. No, porque na casa non o fago. Bueno. Estou na casa, tampouco vou me tirar flores eu. Para toda a xente que non nos está vendo, obviamente, porque está escoitando pola radio, que vexa o vídeo podcast que colgaremos durante esta semana, veredes como Fernando Requerre puxose de fondo virtual tipo croma La Gulette, que é unha homenaxe. E José, mira. E José tamén, un aplauso para José, que é o camareiro da La Gulette, sí, señor, José. José Cruz aí está. Moi ben, ademais que xa vexo que se puxo elegante para a ocasión. Volves os laranxos outra vez. Bueno, dalle, que nos queres contar hoxe? Este non é fondo, este é verdade, Vale. Sí, que contigo non sabemos, é virtual todo ou non. E que tal laranxa está? Que tal é a calidade da laranxa ali? Está comendo unha laranxa. É boa. Mira, acaba de collerche unha David Augusto dende casa. Moi ben. Gracias, David. Nada, hoxe non traio moita sección, pero dous así opcións, se queredes. Vale, sí, pero que escollan os convidados, pois xa que están. Claro. Podemos facer, a ver, un consello do mestre Chin. Un consello. Que querades vos, sobre algo que non teñades claro
da vosa vida ou do confinamento, do que sexa, Sí. podemos facer un mini xogo gracioso que son 2 palabras, pero que eu levo 3 días pasando pipa, ou que eu pidadesme unha canción e eu a toque coa armónica. Bueno, non, que eu toque unha canción coa armónica e intentades adivinar. Tedes as 3 opcións. Moi ben. Bueno, imos facer votación, imos ver se chegan os convidados a unha entente, senón xa ampliamos a votación ao resto do equipo. Pedro Brandariz, hai algunha das 3 opcións que che preste, que pode ser ningunha, pero escolle unha. O da armónica, préstame, Préstacho das... Vale, pues temos a Pedro Dío da armónica, vale, moi ben. Pero non sei tocala, tamén digo. Que no, Por eso, Iso mellora, dalle máis chicha. Bea, ti que algunha das 3? Porque me gustan moito as 3. Eu casi que quedaría co do xogo, O xogo, vale, temos que desempatar. Pues veña, o xogo. O xogo, sí? O xogo, sí. Veña, vai. Vale, veña, pois o xogo. É multilingüal, é un pouco en castelán o xogo, porque seguro que hai en galego a versión, pero non a coñezo. É moi doado, é dicir, 3 veces, levo 3 días con isto tolísimo. Vai empezar, vea, seré que me fai gracia a mí que o diga. Tens que dicir café, Japón, 3 veces seguidas rápido. Vale? Cando queiras. Café, Japón, café, Japón, café, Japón. Oi, pero que... No, perdón. Espera que non era así o xogo. No. Espera que non era así o xogo. Café, unha vez. Café e Japón. No café. Café, Japón. No, café, Japón. Café, Japón. Dalle, vea. Ten truco, non sei. A ver. Dalle, a ver. A ver, vea seré. A ver, pareino. Café, Japón. No, pero máis rápido, que é pulleira. Pero eso, repetir eso rápido. Sí, 3 veces rápido. Café, Japón. Ah, pero qué asco de tía. Ala, ves moi ben, ala. Bravo. Chicha, bravo. Café, Japón. Toma. Nada, vai por aí, nada. Para falar rápido, non hai que Pero fai non moi ben. Claro, porque... Pero ti que... Fai no ti, Pedro. Que facíame máis gracia. Café, Japón, Japón. Non lo creo. En serio, é complicado. Café, Japón. En serio. Pepe, por favor, dalle. Pepe. Japón. No, intenta facelo ben de verdad. O que pasa é que eu fago tan rápido que as miñas palabras van máis rápido que a velocidade do sonido. Efectivamente. Bueno, que intenta xente na casa, que non é tan doado. Ti imagínate mañá ás 9:30 da noite todo o mundo no balcón facendo café Japón. Mira, unha idea, director. Sí, adiante, por favor. A semana que ven, sí, os ointes que nos manden vídeos ao noso WhatsApp facendo o reto do Café Japón. Pois mira, o 604029957. Espera que non te escoitamos moi ben agora, Pepe, pero repetímolo de novo. 604029957 e o WhatsApp recollemos dende hoxe ata a vindeira semana vídeos da xente facendo o Café Japón. Café Japón, vale, non é preciso que sexa na ventana, a hora de aplaudir, pola mañá, cando estás facendo caca, darnos igual. Vale, moi ben. Para eso non somos... Café Japón, vale, moi ben. E esta era a túa sección, Esta era a unha das opcións. Vale. Como serían as outras? Boa elección, Bea, boa elección. Moi ben. Café Japón. Bueno, antes de que nos vayamos, porque temos ademais aos amigos de Plan Siberia... Pero doulle entrada eu a Pepe, para que fale. No. Con Mestre Chin. Vas facer un consultorio de Mestre Chin? Non, Pepe non vai, é que non vai poder entrar Pepe hoxe. Temos unha... Non dá tempo xa. Non dá tempo, claro. Non dá tempo porque mirade os reloxos. Se que quedan poucos minutos para que sexa... ¡A unha! Claro, entón temos que marchar, non lle date. Pepe, temos un consultorio para ti, temos unha consulta que faremos a semana que ven, vale? Porque hoxe non nos dá tempo. De feito, comezaremos contigo, vamos, pero iso fato. Vale. Pero que temos unha... Seguro, bueno, non...
Sí, que se Estamos fastidia moi RQR. Por certo, temos unha actuación de Plan Siberia que sabedes que os amigos que veñen a Lagulet sempre nos dan un extra e imos aproveitar estes días de cuarentena para facer, pois mira, un extra tamén para os ointes e para que escoiten o que ás veces solamente poden escoitar aqueles que veñen ver o programa en directo, pois hoxe agasallamos, estas semanas agasallamos eses extras que nos dan os amigos músicos que veñen polo Como que non. Esta semana vai tocar Plan Siberia, pero non me gustaría marchar antes de que remate o programa sen falar de Mataría, por exemplo, esa microserie que ten Pedro, de todo o que está facendo nestes días de confinamento dende a súa casa para a nosa. Falanos un pouco, Pedro, deses proxectos que estades agora nestes intres podemos desfrutar nas redes sociais. Pois falabas de Mataría, que é unha serie, unha microserie, porque duran minuto e medio, porque agora hai que consumir cosas así moi rapidiño, e é unha microserie na que eu vou matando diferentes personas repugnantiñas que hai por aí polo mundo adiante, e en cada capítulo contamos con un actor ou unha actriz galega, así que xa vos tocará, idevos preparando. Que guai, nos cando queras, xa sabes. Falabas con eles, vale. Que non hai problema. Cando saigamos da cuarentena esta, e esta semana, hoxe, estreamos un capítulo rodado en cuarentena. Rodámolo Javi Seoane na súa casa e eu na miña, e, bueno, a ver como vai de éxito, si vai como os outros que van todos moi ben, pois perfecto. Ademais, seguiremos facendo, a ver cando de momento indoor e despois cando poidamos xa para fora. Efectivamente. E depois tamén estou facendo cada 2-3 días un pequeno vídeo de humor sobre o coronavirus, chamolle Escornavirus, que ando aí subindo ás redes, e nada, que a xente pode meterse en YouTube ou en Instagram ou en calquera rede social, buscar Pedro Brandaiz e sale. Bueno, de feito... Sales ti. Ten lógica. De feito... E continuamos en Luar, que Luar sigue, Sí, claro. A parte así xa me das o capote para preguntarlle a Bea, pois como estades vivindo nestas épocas, como é iso de ir gravar un programa sen público, que, bueno, a ver... Case sen invitados e case sen equipo, pois dende logo é unha experiencia nova e que supoño e espero que moita xente non volva a vivir en moitísimos anos, 28 anos de Luar e a primeira vez que se fai un programa sen público e case sen equipo. Pero tamén creo que agora mesmo é o momento máis importante para facer rir a xente, non? Todo o mundo está pois encerrado, en cuarentena, e o humor é moi necesario, o optimismo é moi necesario, e a música danos a vida. O sea, que nós, mentras nos lo permita a saúde, seguiremos facendo Luar, poñendo vídeos ou falando coa xente ou como sexa, pero ao menos estarei. E será unha experiencia que nos quedará de por vida, dende logo. Pois iso a verdade é que sí. O que fixo esta situación é que todos os que estamos traballando nisto pois teñamos que facer ou inventarnos cousas que non son as que facemos habitualmente, pero sempre que poidamos as autoridades sanitarias e as circunstancias non o permitan, pois se podemos levar un sorriso a xente que está na casa que bastante ten cos seus problemas e aínda por riba con todo isto, pois mellor que mellor. E nós por iso decidimos seguir facendo Como que non dende a casa con esta multiconferencia facendo parvo como facemos habitualmente e con xente maravillosa como vos e máis convidados que van vir por aquí. Queremos agradecervos moitísimo que teñades estes minutos, case esta hora para estar connosco. Seguiremos vos, sabedes que somos superfans dos dous e o que precisedes, xa sabedes onde estamos os do Como que non. E Pedro, quedamos emprazados para cando isto volva á normalidade, vale? Para que veñas un día a Lagulet e facemos o programa o Cuarentena Edition, non, o Cuarentena Edition Finale, vale? Xa o facemos ali na... O Finale non, home. O Finale, sí, como non imos facer o Finale? É que remate a temporada, que bárbaro, é que non se lle pode dicir nada. Un aplauso forte, grazas a Bea Seren e a Pedro Brandaliz por estar connosco durante esta noite. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, David Augusto na produción, Fernando RQR, Pepe Capelán. Marchamos porque xa o dixemos antes, pero que mirade o reloxo, xa case é complicado coordinar
con tanto lag das tecnoloxías, pero estamos facendo o que podemos e rematamos coa participación destes rapaces que viñeron hai uns meses a tocarnos a Lagulet e deixáronnos este tema que aínda non escoitastes, pero non vos preocupedes que xa o escoitades en nada, en segundos, porque están connosco os Plan Siberia. Vento e marea en continua disputa contra a miña paixón. Pensas que todo é pasaxeiro mentres perde o tempo en buscar solución. Sabes que algo che toca e alma mentres vives doutras historias. Fai memoria e pensa nas cousas que te enchen, nese valor oculto que hai no teu interior. Ti non esquezas xamais que algo dentro de ti provoca unha explosión. Oh, sí, xa chegou o momento. Se ferve o corazón e se estende polas veas, se te rompe o sentimento cando vives o momento, se cantando a peito aberto, se che pon pel de galiña, se che fai sentir ben libre, emocións de boca libre. Cando me chegue o momento, non gardedes en silencio, saca o que tedes dentro, ensinar o mundo enteiro, e non perda velo tempo en vivires apurados, porque a derradeira loita está no camiño andado. E ti non esquezas xamais que algo dentro de ti provoca unha explosión. Oh, sí, xa chegou o momento.